Elixemos esta canción de Hormigonera para introducirnos neste tema que é realmente importante, que pode marcar pois o futuro medioambiental da nosa terra, así que imos dedicar os vindeiros minutos a esta conversa con Ramón Varela, como vos dicía, que é experto en contaminación atmosférica e que seguramente pois nos vai a ilustrar un pouquiño sobre todo que leva estudiado ao respecto deste proxecto dunha empresa que se chama Green Fiber e que xogando con eso do verde, pois parece que vale todo. Ramón, boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, pois moitísimas grazas por atender a nosa chamada. Adega é quen de algún xeito pois traballa con Ramón para denunciar o que hai detrás deste proxecto. Gustaríanos que de algún xeito pois lle contes a nosa audiencia que atopaches ti a raíz da información que puideches atopar. Bueno, está presentada a autorización ambiental integrada e o estudio de impacto ambiental para que os organismos públicos lle den o trámite oficial para seguir adiante por parte da empresa. E claro, mirando esos documentos e buscando información única e exclusivamente con respecto ás emisións atmosféricas, o que nos encontramos é que únicamente dan e cuantifican 4 sustancias atmosféricas. Eles refiérense a partículas, refiérense a óxidos de nitróxeno, óxidos de xofre e de xofre reducidos, 4. Pero claro, as celulosas non emiten 4 sustancias contaminantes, o que emiten é do orden de entre 15 e 17 sustancias atmosféricas que deberían declararse. De feito, no registro de emisións contaminantes, as celulosas pois declaran algunhas hasta 17 contaminantes atmosféricos e aquí notamos a falta neste documento que ten 1260 páxinas e decenas de anexos, pois resulta que non encontramos a información que nos permita saber que é o que van emitir, por exemplo, en gases de efecto invernadero, en dióxido de carbono, en monóxido de carbono, en outros gases. É dicir, que nos encontramos que non sabemos cantos metales en cantidade, en volumen e demais, que cantidad emiten, pois, precisamente en mercurio, en cadmio, en zinc, en metales pesados e outras sustancias. É dicir, que encontramos absolutamente coxo de información. Por outro lado, as emisións difusas, que en algunhas celulosas representan a mitad das emisións totais, pois tampouco se declaran, ni se dice que pasa con elas, é dicir, salen directamente á atmósfera. Esa é a cuestión. E xa no balance final, pois da pegada do carbono tampouco temos un balance de pegada do carbono como exixe a normativa oficial para este tipo de instalacións. E así é un pouco a grandes rasgos o máis importante. Entendo que esta documentación que está en poder da Consellería de Medio Ambiente, que os seus técnicos son os que teñen que elaborar os informes correspondentes, se isto que nos estás a comentar, a contestación á empresa sería: mándenos vostede toda esta información que nos falta. Bueno, para empezar, non sei como se pode admitir un traballo de autorización ambiental integrada e estudio de impacto ambiental sin estes datos mínimos. É dicir, que para empezar, habría que preguntarse por que a Administración acepta unos documentos en donde falta información que é sustancial, porque evidentemente non hai 4 contaminantes na atmósfera, hai moitos máis, e, polo tanto, se dos demais non sabemos nada, pois a cuestión está en que é un defecto que temos por parte da Administración en primeiro lugar, porque admitiu a trámite unhos documentos que realmente están coxos de información, así de claro, non? A pesar de que teñen, xa digo, 1260 páxinas, máis de 10 anexos, e cada un deles pues, ten decenas ou centenares de páxinas, o sea que por páxinas non queda, pero que si falta é sustancial, claro. Xa. Ou seja, que podemos sospeitar que a esta xente interésalle que o trámite máis importante, que a valoración medioambiental, pois lle dean o ok, pero entendo que se alguén da administración dá ok a isto que lles están entregando, faltando todo iso que nos estabas a comentar, sería case, pois non sei se a palabra é unha prevaricación ou algo similar. Non sei, non entro en detalles de o que significaría, pero eu só fago constancia, en primeiro lugar, destes defectos digamos, de presentación no seu documento. E logo, despois, xa entrando no documento, pois a cuestión é que as súas emisións son tremendamente elevadas, é dicir, que nos encontramos
en que se vai a construir ou pretenden construir unha celulosa que está no século XXI, pero que parece máis ben de principios do século XX. É dicir, porque aquí as emisións que se van a producir en óxidos de nitróxeno non hai ninguna industria de celulosa que emita esos volúmenes, e algunhas producen máis que 400.000 toneladas, porque evidentemente todo está en relación ca produción, e aquí nos encontramos que en óxidos de nitróxeno se producen 2.180 toneladas, e despois, se comparamos con outras industrias que están funcionando, pois non se chega pois en algunhas ni na mitad. É dicir, que nos están tratando de colocar unha industria que realmente ten unhas emisións altísimas, moito máis altas que as que celulosa de Pontevedra, máis alta que a celulosa de Navia, máis altas que as 8 grandes celulosas que están no Estado español, que son as que declaran no Registro de Emisións Contaminantes Europeo, e, polo tanto, nos encontramos que é unha industria que parece que non valorou demasiado ben as súas emisións, porque son altas non só en óxidos de nitróxeno, senón que son moi altas en partículas, e algunhas partículas son moi problemáticas para a saúde e o medio ambiente, pero sobre todo para a saúde, porque son responsables de problemas respiratorios, son responsables de problemas cardíacos, de problemas neurolóxicos e demais. E logo os óxidos de sofre, pois tamén, e algúns deles, neste caso os óxidos de nitróxeno, os óxidos de sofre, van ser responsables de choivas ácidas na zona, e polo tanto van a alterar un pouco o microclima e vai a ter repercusións no que é o ambiente e na saúde das persoas, por suposto. Estamos a falar dunha ubicación en Balas de Rei que está prácticamente no medio de Galiza. Non sei ata que punto todo isto que nos estás comentando, que nivel de irradiación, ata onde podería chegar todo iso. Supoño que os ventos, a dirección do vento neste tema de efectos de gases, etcétera, son bastante relevantes, non? Sí, evidentemente nunca se pode pronosticar a onde vai a caer a contaminación. É dicir, para empezar, instala unha cheminea de 75 metros de altura, que é unha cheminea pois que é tan alta como a Catedral de Santiago, para darnos unha idea. Entonces, esa vai a estar no medio dunha zona rural, é dicir, non é como se estuvera nun polígono industrial, onde hai industrias que poden estar similares, pero aquí nos vamos a encontrar edificacións de 60 metros de altura, como caldeira de recuperación, e unha cheminea de 75 metros, que é por onde vai a salir os gases contaminantes. A onde van a parar? Pois dependerá, como ben decías, das condicións meteorolóxicas, das condicións topográficas, da naturaleza de cada contaminante e da radiación que exista nese momento para determinados gases reaccionar no ambiente, porque se forman a partir estes 4 que antes citaba, son contaminantes primarios, pero na atmósfera, cando salen, se producen unhas reaccións químicas e fotoquímicas que o que fan é producir contaminantes secundarios. E entón, esos contaminantes secundarios, entre outros, por exemplo, no ozono troposférico, pois é perxudicial para o medio ambiente e para a saúde e demais. Entón, hasta onde pode chegar? Pois non me atrevo a decir hasta onde, pero si sabemos que a veces a meteoroloxía traslada a decenas de kilómetros os contaminantes. Entonces depende a dirección do vento e depende de outros factores, da humedade, da temperatura, de unha serie de factores, e, por lo tanto, é difícil pronosticar, non, hasta onde poden chegar. Non sei se tiveches a oportunidade de falar con compañeiros teus, outras persoas que estén analizando tamén esta documentación que está disponible, contrastachedes algún tipo de, pues eso, isto que nos estás a comentar, se o falaches con outra xente, de algún xeito para ser conscientes da magnitude do que estamos a falar. No, vamos a ver, eu son doutor en biología e a miña tesis é sobre contaminación. É das poucas tesis que hai no Estado español de contaminación atmosférica, digamos, que está na Universidade Autónoma de Madrid, que foi onde defendí unha tesis no ano 93. Entonces, quero decir que non necesito contrastar a miña información con nadie máis, porque me chega, por así decirlo, pois ver a documentación que teño encima da mesa pois para traballar sobre ela. Esa é a cuestión. Entonces, bueno, pois cada un é libre de pensar o que queira sobre a contaminación. Eu remito os informes que hai do Registro de Emisións Contaminantes, que é un registro público que pode ver e valorar calquera, e mirar as contaminacións que emite pois cada unha das celulosas do Estado.
e ao mesmo tempo Altri de Portugal, incluso no registro de emisións contaminantes europeo figura Altri de Portugal, e se dá a casualidade de que Altri en Portugal vai a contamina moitísimo menos que Altri en Palas de Rei. Entón, o cal quere decir que esa industria é probable que o mellor pretenderan instalala en Portugal e que lle dixeran que ali xa non tiña cabida, porque evidentemente as altas emisións que se producen é difícil que un goberno acepte precisamente que esa celulosa se instale no seu territorio. Ben, nada máis, non? Eu creo que, non sei se tes alguna pregunta máis. A última, non sei se neste proceso burocrático a Xunta ten a última palabra ou precisa de informes tamén do Estado español e da Unión Europea, porque eu entendo, polo que teño lido, que para que esta fábrica sexa viable económicamente según Altri, precisan de moitos fondos europeos. Entón, entendo que de algún xeito tería que haber algún informe tamén a nivel europeo, ou non? Bueno, eu entendo de que tal e como se fan normalmente os procesos de Next Generation, estes que onde se consiguen os fondos, sí. En primeiro lugar ten que ir avalado o proxecto pois por parte do goberno, non? É dicir, ten que ir avalado pola Xunta de Galicia e eu entendo que polo goberno do Estado español tamén. Pero bueno, parece ser tal e como aparecía na prensa que delegaba o goberno español na Xunta, non o entendo moi ben, pero a cuestión está en que, bueno, que falta un informe oficial para poder chegar a Europa, e logo en Europa valoran se realmente cumple ou non cumple pois o que dice, e evidentemente desde o meu punto de vista ni siquiera cumple as mellores técnicas disponibles, como eles dicen, porque ainda que as emisións parciales en determinadas zonas como son os fornos de cal, a caldeira de recuperación, a caldeira de biomasa e a caldeira de emerxencia se cumplen, pois non se cumple a nivel global no que é as emisións totales. Por lo tanto, non estaría dentro das mellores técnicas disponibles e evidentemente xa eso serviría para que non pasara a validación en Europa. Pero bueno, aparte de eso, eu creo que hai todo un proceso polo medio que durará todo este ano, me imagino, e a cuestión está en que, bueno, tempo teñen para cambiar todo o que teñen previsto, porque eso tamén é susceptible de que cambien, non? É dicir que xa cambiaron unha vez, primeiro iba a ser solo de liocel, ao final pues, é celulosa e algo de liocel, pero comparado co volumen total da celulosa, o negocio é celulosa, non? Pois moitísimas grazas por estes minutos, foi unha honra ter esta opinión tan documentada que creo que é importante que haxa información, pois eso, con datos contrastados, iso, que moitas grazas, o gallá, pois a razón vaya máis alá dos intereses económicos. Moitísimas gracias, unha aperta. Saúdos. Gracias, hasta logo. Bueno, pois sabedes que este tema pois aínda vai dar moito que falar. É unha planta que, como vedes, pois este pasado domingo, de feito, había concentracións, bueno, manifestacións que vai haber seguir habendo, porque é un tema que preocupa a moitísima xente e que, bueno, debemos tomar todo serio. Xa o presidente da Xunta, o señor Rueda, dixo que a política industrial da Xunta de Galicia non a ve marcar grupos de persoas amigas do BNG, algo así, non me fagades caso como unha frase entrecomillada, pero si queredes a busco tamén. Bueno, nos quedan 10